Moi boas a todos e a todas, chamome Marco Vélez e son profesor do Departamento de Francés da Escola Oficial de Idiomas da Coruña. Son tamén participante no proxecto de desenvolvemento de materiais para cursos semipresenciais, un proxecto moi ilusionante posto en marcha pola Consellería de Educación o pasado curso 2020-21. Neste vídeo intentarei dar resposta a algunhas das preguntas que se formularon o pasado 25 de febreiro de 2021 durante o transcurso do webinario Splendid. Así que vamos alá. A primeira pregunta das que me tocaba contestar era referida á estrutura que temos deseñado para a nosa plataforma digital de acordo coa aula presencial. Así que, para dar resposta a esta pregunta, coido que a mellor estrategia que se pode utilizar é amosarvos directamente pois, cale un pouco a estrutura do noso traballo. Vale? Así que aquí na pantalla tedes o noso curso semipresencial e temos un documento que se chama Guía do Alumno que elaboramos a modo de, en fin, pois de introdución para que o alumno coñeza de antemán o que ten que facer dentro do curso e como se vai estruturar o mesmo. E unha das cousas que temos neste documento é precisamente a estrutura pola que vos preguntades, non? Nos deseñamos 8 unidades didácticas, 8 módulos. Están pensados para que cada un deles se desenvolva máis ou menos no prazo dun mes. De tal maneira que temos 8 sesións repartidas en 4 semanas, son 4 horas en total por semana, e hai sempre unha sesión virtual de 2 horas que vai acompañada dunha sesión presencial de outras 2 horas. Vale, e así sucesivamente durante as 4 semanas. O alumno ten que facer un traballo en autonomía na sesión virtual e logo na sesión presencial sempre procuramos organizar actividades que retomen de alguna maneira o que o alumno fixo na sesión virtual. Vale. Os módulos, bueno, en realidade son 9 porque hai un módulo introdutorio que inclúe pues, unha serie de tutoriais, unha serie de ferramentas para promocionar a autonomía, a aprendizaxe en autonomía do alumno, o que chamamos Boat OT, como caixa de ferramentas, e unha serie de módulos introdutorios, de ex-learnings, bueno, de dosieres introdutorios para que o alumno se vaya facendo a estrutura do curso antes de entrar directamente xa no módulo 1 un pouquinho máis en materia. Vale? Entón, vedes que todos os módulos están estruturados en 4 partes ben diferenciadas. Aprender, informarse e aprender, comunicar e compartir, traballar e avaliar, e reforzar e enriquecer. Esta é a estrutura, nin máis nin menos, dos cursos de Platega que nos seguimos para estruturar o noso curso. Dentro de cada módulo temos 4 dosieres diferentes que se corresponden con cada unha das semanas. Bueno, isto non é exactamente así sempre. Temos, por exemplo, un dosier que é, neste caso, o sistema educativo, outro dosier que está que é pois, a escola de onte e de hoxe, por exemplo, serían para unha semana e para outra. Vale? Se complementan con 2 foros para que os alumnos traballen de maneira colaborativa. Unha terceira semana, os alumnos terían un dosier, que neste caso, neste módulo 2, se chama EduDebate, un debate que fixemos. Bueno, está basado sempre en traballo por tarefas. E está pensado para darlle ao alumno a oportunidade de que desenvolva un pouco a súa creatividade e sempre dentro do marco do enfoque comunicativo e accional. Sempre pois, son dosieres que están enfocados cara á elaboración dunha tarefa determinada na que se trata de mobilizar todas as competencias e todos os recursos que se traballaron nos 2 módulos anteriores. E a última semana temos sempre para o alumno, pois, todo isto sempre para a sesión a distancia, naturalmente. A última semana, como vos digo, pois temos unha sección que se chama Le Quang de Famé, o recuncho da gramática, con unha serie de vídeos sobre distintos temas gramaticais, para que o alumno pois, siga a explicación e logo traballe en autonomía. Pois unha canción e unha serie de xogos para reforzar e integrar o vocabulario. Vale. Todo isto
que se reproduce ao longo de todos os módulos, doulle resposta a vosa pregunta, non? Que preguntaba despois se todas as unidades son iguais, se hai unha estructura que se repite, se o alumno sempre atopa exactamente as mesmas cousas, vedes que nos en francés fixémolo así, de tal forma que o alumno pois saiba sempre máis ou menos a que aterse e cal vai ser pois a estructura do módulo cando fai un módulo novo. Despois, traballamos cunha programación de aula na que lle imos deixando ao alumno información sobre as tarefas que ten que facer na sesión a distancia e as cousas que temos previsto facer na sesión presencial. Desta maneira, o alumno sempre sabe, aínda que un día por unha cousa ou por outra non poida vir a clase, o alumno sempre ten claro que é o que hai que facer de cara á seguinte sesión presencial. Vedes, por exemplo, que nesta actividade de do debate pois había efectivamente unha continuación na sesión presencial para traballar as cousas que tiña que facer o alumno na clase, vale, na sesión a distancia. Se vos parece, vamos dedicar un par de minutiños a ver como sería un destes módulos. Por exemplo, vou escoller pois, este primeiro módulo que se chama o sistema educativo. E o que atopa o alumno sempre é unha estructura, como vos digo, isto é un dossier que se corresponde exactamente co que ten que facer nunha semana. Sempre ten unha introdución, cun resumo de todas as partes que vai ter que traballar, que sempre son unha comprensión oral, unha comprensión escrita e logo traballo de vocabulario, vale? Entón, navegando aquí polas distintas pestanas, pois o alumno pois accede aos distintos materiais, normalmente, pois xa vos digo, un vídeo, un audio, pois cunha serie de exercicios, unha serie de textos que o alumno ten que traballar, tamén cunhas actividades que poden variar na súa tipoloxía, e logo, pois efectivamente, o vocabulario, vale? Que, como sabedes, pois nos niveis C é fundamental. Logo sempre hai unhas últimas seccións de crear ou de compartir que poñen o acento na parte de expresión escrita. Propóñense exercicios de mediación, de producción e de coproducción escrita sempre seguindo máis ou menos ao formato dunha proba de certificación para que se entrenen, para que se adestren facendo precisamente pues, estes tipos de exercicios e movilizando unha vez máis todo o aprendido durante a unidade. Vale, entón, como vos digo, cada módulo ten dous dosieres idénticos como este, e logo, pois hai sempre, como vos decía, un terceiro módulo que é de traballo por tarefas. Neste caso que nos ocupa, no módulo 2 de educación, pois fixemos un pequeno debate, pois varios profesores de francés, pois facendo unha reflexión sobre a educación, bueno, a propósito dos contidos que había que impartir no módulo, non? Entón, bueno, pois nese vídeo que podedes ver vale, pois saímos nós aí, bueno, debatindo tal e cual propoñemos ao alumno que a partir dese debate, bueno, que primeiro pois hai unha pequena explotación de audio e logo o que se lle pide ao alumno é que tome ese debate como modelo, que analice as estruturas utilizadas para crear o seu propio debate seguindo unhas instruccións que nos lle damos e que ese debate despois se faga na aula, non? Tomando como punto de partida todas esas cousiñas que preparamos. Logo, vedes aquí o Quang Gamer, que segue tamén a mesma filosofía de elaborar nos mesmos un documento no que se explica pois un punto determinado de gramática e despois se acompaña pois dunha serie de exercicios que teñen que facer sempre desde un punto de vista moi práctico. Sempre procuramos buscar aqueles aspectos que sabemos que os alumnos deste nivel lles dan problemas. Logo, bueno, sempre como vos decía tamén hai un pequeno dossier sobre con algunha canción para que o alumno traballe en autonomía e sempre procuramos tamén pois, que haxa despois na clase algunha actividade que lle dé a continuidade á canción e finalmente tamén dentro desa última sesión a distancia pois, como vos dicía, pois hai sempre pois, algún pequeno xogo sobre todo enfocado a traballar o vocabulario. A segunda pregunta que me tocaba contestar era se temos incluído no curso algún vídeo instructivo para o alumno sobre o uso da plataforma.
Como comentei brevemente o seu día no webinario, estivemos considerando a posibilidade de facelo, pero non chegamos a poñelo en práctica por falta de tempo, pero sí que o temos na mente para o futuro, para facer no futuro. E non só un vídeo para o alumno, senón tamén un vídeo para o profesor que vai a administrar o curso e que non necesariamente ten por que ser un profesor que participase na elaboración dos materiais e que, por tanto, pois, estará falto pois, dunha orientación, non? Ou de consellos por parte dos redactores dos materiais. E, en terceiro e último lugar, sería conveniente tamén facer un vídeo dirixido aos alumnos que aínda non se matricularon no curso. Sería, o que estamos pensando é algo así como unha especie de vídeo promocional para explicar o curso de forma que o potencial alumno poida saber de que vai o curso antes de matricularse, porque non ten por que ser necesariamente un curso para todo o mundo e está moi ben pois que yo presentemos e que saiban un pouco que se espera deles en caso de que se matriculen. A terceira e última pregunta que me tocaba contestar facía referencia ao uso de ferramentas dixitais para a autocorrección das expresións escritas por parte do alumno. Desgraciadamente non hai, ata onde eu sei, a día de hoxe, ningunha ferramenta perfecta para que o alumno corrixa as súas producións escritas, ecoproduccións. O que si hai é pois unha serie de ferramentas, que se complementan e que se poden utilizar para traballar en autonomía e pulir un pouco as expresións. Unha delas que eu lle recomendo sempre aos meus alumnos é unha parte dos dicionarios e todo iso, por suposto, pois é utilizar un corrector tipo, por exemplo, Reverso, é o que recomendo eu. Que é unha ferramenta magnífica que identifica os principais erros ortotipográficos e algúns ou moitos dos morfosintácticos. Que pasa? Que o problema que teñen estas ferramentas é que non traballan a lingua en uso, non teñen en conta para nada o contexto e, por tanto, pois hai moitas cousas que se lles escapan. Vale? Outra cousa que lles recomendo habitualmente aos meus alumnos pois, é utilizar algún corpus tipo Lingüe, por exemplo, no que se contrastan textos coa súa traducción en lingua meta, de tal forma que podes facer unha busca determinada dunha estrutura e ver como esa estrutura está traducida. Igual que a anterior, é unha ferramenta imperfecta, pero axuda en combinación coas demais. E a última, que sempre lle recomendo tamén e que podedes utilizar, pois é, como facemos todos os profesores, non? Supoño, pois, buscar con buscas entrecomiñadas en Google, non? Para ver, para buscar se unha determinada estrutura é moi utilizada ou pouco utilizada ou nada utilizada en Internet. Evidentemente, como nos dous casos anteriores, trátase dunha estrategia moi imperfecta, pero que en ocasións, pois, che pode axudar a sair do apuro, sempre en combinación coas outras, evidentemente. E nada máis, moitas grazas ao CAFI por organizar este webinario estupendo e por darnos a oportunidade de compartir connosco a vos a nosa experiencia. Espero que vos gustase e que quedasen claras as miñas respostas. E quedo a vosa disposición, se tedes calquera dúbida, podedesme escribir a este correo electrónico que vedes impreso na pantalla. Vale? Así que moitas grazas, unha aperta forte a todos.